Accidente mortal en Porto do Son ao impactar un coche contra un cabalo que se cruzou na estrada. No impacto, o vehículo saiu despedido da vía e empotrouse, como ben vedes, contra un talude. O volante ia un home de 31 anos que faleceu no acto e quedou atrapado dentro do vehículo. Ocorreu a medianoite na parroquia de Baroña. Os bombeiros tiveron que rescatar o corpo sen vida deste veciño de Xuño e o cabalo, que tamén faleceu, tivo que ser retirado da estrada por unha unidade de mantementos das estradas. Estamos falando dun novo accidente mortal en Galicia, Yaiza, que se suma á ampla cifra que temos que contar cada ano, non? Unha cifra que, lonxe de baixar, aumenta con respecto ao ano pasado. No que levamos de ano van 82 falecidos nas estradas galegas, un 8% máis co mesmo período do 2024. E é que se facemos a media, dannos 2 falecementos semanais nas estradas galegas. Por provincias, a Coruña é a que máis accidentes rexistra, con 31, seguida de Lugo, con 23, Pontevedra con 17 ou Ourense con 11. E é que Galicia é a cuarta comunidade española en que máis accidentes mortais se rexistran de tráfico. E o último, como dicíamos, foi este ocurrido en Porto do Son, cando un coche bateu contra un cabalo que invadía a vía. Os servizos de emerxencia recibiron o aviso contra as 12 da noite e cando chegaron viron que había unha vítima, un home de 31 anos que xa nada puideron facer por salvarlle a vida. Este é o punto da C550 no concello de Porto do Son, no que acabou o coche onde faleceu un home de 31 anos tras colidir cun cabalo 200 metros máis atrás. Os bombeiros de Boiro recibiron un aviso arredor das 12 da noite. Nos recibimos unha chamada ao 112 sobre as 12 da noite despois desta madrugada. Cando nos chegamos, a persoa xa estaba falecida. Esperamos a que viñera os servicios sanitarios para certificar a defunción, o falecemento da persona, e temos que esperar a que viñera a Garda Civil para o levantamento do cadáver. Tivemos que escarcelar o vehículo para poder retiralo. Cando nos chegamos, o cabalo xa estaba falecido, e xa te digo, o cabalo estaba a 200 metros antes que o vehículo afectado. A que hora sería, máis ou menos? As 11 algo. 11 algo da noite. Cando sentín o primeiro golpe. Fixo tanto barullo que ti pensabas que fora xusto debaixo da túa casa. Estamos falando que romperan unha porta ou algo para entrar a roubar. E estamos falando que isto foi a máis de 50 ou 60 metros ou casi 100 metros. Sí, sería 100 metros, sería, non? A 100 metros. Sería 100 metros. Nese mesmo momento chovía moito e facía moita chovía e moito vento. Non sei cando viría a grúa a sacalo, porque ás 4 da mañán os bombeiros ese foron, pero a policía ainda estaba aí o coche. Ainda estaba aí, Que eu non sei a que hora o sacaron. Dixéronos que por aquí non hai cabalos salvaxes, non? O cabalo deberá ter dono, supoñemos, non? Home, debe ter, eu. Por aquí cabalos salvaxes non vexo. O cabalo tiña dono, que diz que era do que está aí no camping, ten dous. No, diz que era do aí do camping, según oín, eu non sei. Ele e un cabalo tiña. Esta entrada do camping, esta porta debería estar aberta, pero hoxe está pechada. Un vehículo venía de la dirección de aquí de Moimenta para ir hacia Feira do Monte, se saltó el stop y el vehículo que venía de Castro tuvo el alcance frontolateral. Estás a contar moi boas, Raquel, o último do capítulo dos accidentes dos que ocorren neste cruzamento aquí en Roas. Sí, efectivamente, este sucedió anteayer y el vehículo que recibió el golpe acabó aquí, además girado porque los faros indicaban hacia el otro lado. Subimos a auxiliar por si había necesidad de las víctimas. Hubo también otros vecinos que vieron y pararon que hubo que evacuar a 2 personas en ambulancia. Xusto cadramos coa Garda Civil de Tráfico, que está a facer un control con este radar móvil, están neste punto e os coches aminoran porque ven hoxe a presenza da Garda Civil. Hai que ter moito cuidado porque, claro, tú controlas no momento que miras hacia un lado a velocidade, tú ves o coche, cando te das cuenta o mío xa o tes encima, xa non hai capacidade de reacción. E os que se reincorporan a esta 113 desde esta secundaria, hai un stop, xa máis enriba, outro stop aquí, librado un dobre stop, que dis que tampouco moita xente non respeta. Tamén é certo, tamén é certo. A veces, a ver, claro, tú chegas aquí de repente, claro, tes unha persona e tes que cederlle, e eso moitas veces non se fai. El primer stop es para los vehículos que entran del cruce, que tienes que parar por si vienen a hacer la rotonda. Pues generalmente no hacen el stop, al igual que aquí. Hay 2 stops, el primer stop no lo hacen.
Vemos agora que nesa casa hai marcas no seto e dísnos que foi clave en algún deses impactos a palmeira. Sí, los dos vehículos acabaron dentro del jardín, los paró la palmera. Si no, creemos que el vehículo hubiese acabado contra la casa. Hola Amelia, bons días. Estános a abrir este paso que ata hai un tempo era o acceso perigoso que tiñan a Lugo 113. Sí, efectivamente, sí, tiñamos este acceso e entonces autorizáronos polo outro lado para meter os coches, porque o coche tiñamos que metelo muchísimo aquí, xusto aquí. E recibiron, de feito, o impacto en ocasións de varios deses vehículos. Sí, en unha ocasión houve un accidente moi grave, un dos coches empotrouse aí polo lado dereito contra o salón e o outro foi parar aí, que viñan 3 ou 4 rapaciños novos, un deles aínda hoxe ten secuelas. E aquí enfrente morrera un rapaciño hai anos, así que eu recorde agora mismo un 7 ou 8, pero graves. Para min, a primeira solución sería poñer unhas bandas rugosas, porque así a xente ten que parar e creo que sería máis consciente de facer o stop.